mirada, quere un sorriso. Ela non quere compañía, quere presenza. A muller non quere pranto, ela quere vagas. A muller quere o que é máis doado outorgar. A muller non busca unha man, busca tacto. Non busca momentos, agarda acontecementos. A muller non busca o teu riso, agarda a túa alegría. Ofrece o que sempre puideches dar. A muller non desexa un corpo, desexa un abrazo. Non desexa afagos, desexa palabras. A muller non desexa un beizos, desexa un bico. Non desexa ser persoa, desexa ser muller. A muller non agarda o teu tempo, agarda tempo contigo. A muller non agarda paixón, agarda romance. Non agarda sexo, agarda amor. A muller non agarda beleza, agarda que a fagan sentir bela. A muller é muller, non a trates como a un home. A muller é muller, non é física, é sentimental. A muller non é corpo, é corazón. A muller non és ti, non a trates como agardas que te traten. A muller non é para posuir, é para admirar. A muller non é para convencer, é para amar. A muller non é para coñecer, é para entender. Non é o que ti crees, ela é moito máis. A muller non é un rostro, é un todo. A muller non é difícil, é misteriosa. A muller non é tacto, é caricia. Ela non é a espiña, é a rosa. Eu creo na muller todopoderosa, que padece baixo a razón de tipos como a Poncio Pilatos, precursora de ceo e terra. Creo na súa forza que procede de todo visível e invisível, na que pola nosa culpa foi asasinada e viviu sendo maltratada. Creo na que non cree e fai camiño, na que a diario loita, porque o seu reino non terá fin. Eu creo neste tempo máis que nunca nas raíñas que non traerán descendentes non desexados a este mundo, por máis que nos doia. Alguén que tampouco tiña voz e que Luísa púxolle a unha desas putas que tampouco teñen voces e, como di ela no libro, consiguen que se empalmen as pollas de algunhas persoas antes de ni siquiera ver que o que hai detrás da fotografía. Un deses poemas fala sobre os nomes que non teñen os homes, ou os homes sen nome, as mulleres sen nome, ou as putas que son simplemente putas. Era un nome bonito que non lembro, escollido a azar, como as moscas pegañentas e repetidas cada día en única función. Un nome valioso, ese, o meu nome, que o castrón levou consigo, contento, asubiado entre os dentes da borracheira, deixándome un billete de máis, debaixo da almofada agradecida, e un xa perguntarei por ti. Os meus nomes inventados que nunca volvo usar, as bragas si, lavadas ou non. Cada vez que fico escondida na xuxa virxindade da mesma saba, e antes de levantarme, sobre a cama alcaiota cansa, xa me bauticei cun novo nome. Un nome de guerra para non repetir a muller vencida e esquecida que acabo de coñecer. Maribel Longueira, que é a autora das fotografías deste libro, é a muller que estou casado eu. Entón, nós vivíamos ao do Papagayo, e Maribel, cando o Papagayo cando empezamos a sospeitar a operación urbanística que se iba a facer ali, e que as últimas mulleres que ainda quedaban ali, Maribel fixe un traballo fotográfico moi importante durante varios meses. Entón, Maribel sempre fai libros con moitos autores e normalmente ela o que fai é que nos empaqueta unha foto a un autor ou autora e nos pide que escribamos sobre ela. É un pouco xogo ao revés, en que os fotógrafos sempre ilustran un texto, ela con nos xogo ao revés. Somos os autores os que temos que interpretar a imaxe que ela nos propón. Entón, con as imaxes do Papagayo, ela xa me empaquetara un poema, empaquetara outro a Eva Veiga, empaquetara varios. Entón, veu Luísa un día pola casa e elexir a súa foto. Entón,
mirou as fotos e lle dixo a Maribel: deixame o disco que vou elexir na casa con calma, se non te importa. Maribel lle dixo: non. Entón Luisa levouse o disco e pasaron 10 ou 15 días e Luisa volveu a casa e non traía un texto para unha foto, traía feito un libro que era este. Entón puxeronse a traballar na publicación do libro e Luisa morreu. Entón Maribel, en homenaxe, non podía, en homenaxe a Luisa, tardou porque foi difícil, pero finalmente o libro saliu. E que me emociona moito que trouxeras ademais este libro, porque é un libro profundísimamente vinculado a mí, non? Sou testemunha do momento que Luisa dixo: deixame o disco para ver que foto elixo. E son testemunha de cando Luisa chegou e viña con todo o libro feito, non? Dixo: e agora eu, a miña foto xa ten texto, joder, non? E ao final Maribel é o único libro que ten con un só autor, non? Entón logo vou a recitar un poema se me deixes, ahora sí que tú, pero quería contar isto porque me parecía que compartirlo con vos podía ter a súa. Outro día vin, as fotografías están cheas de Chanelas, a min algo que me gusta moito para fotografar, porque pareceme moi interesante ver como son as fiestras, e ver como son as casas, e ver como van evolucionando, como van cambiando dun lugar a outro. E aquí hai moitas xanelas de casas antigas, de casas dun barrio vello. Outro día vin unha xanela que era unha combinación entre algunhas destas fotos, porque era unha fiestra con unha fotografía dunha muller espida que non se vía moi ben porque era un cristal opaco. Recordoume o poema este: mírame, pero non te empalmes demasiado antes de pagar. Aquí vai por adiantado, o patrón non te deixa subir. Se eu escapo non se perde cousa de ren, o patrón dache a outra, que máis dá. Pero se liscas ti, despois de ocuparte, sairánlle ao xefe os ollos do fígado como cansa de estrados detrás túa, afeitos como están a sombra peideira dos clientes cabróns, mostrándoche os dentes do seu orgullo de macho. E non serás ninguén, xa de por vida na tropa da xente. Vivirás no temor cada vez que se che levante a pirola, na máis que sexa para mexar aos trompicóns. E un día morrerás crendo que o teu patrón finalmente veu para che cobrar os créditos dos collóns. E por foder, nen saberás foder, xa que hai que fodela a outra. A bella dama cruel que nunca se escapa cando veña e se abra de pernas para levarte consigo. Sempre leo o mesmo poema deste libro porque me encanta. Sempre que chaman a Maribel para algún homenaxe a Luisa, Maribel chama os amigos, alá imos uns cuantos e leemos cada un poema do texto do libro. Eu sempre leo o mesmo, que a ver se o encontro. E me gustaría ler xa tamén por Luisa, por Maribel. A amizade ten flor que rebenta nas paredes, sobrevive da podremia mutua e só precisa das fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas de tender a roupa, vibrantes de emoción e de necesidade, por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado, pola dor que as esfrega, deteriora, volve inúteis e entón hai que poñelas a secar ao ar das bocas abertas, xanelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz, esa grande indiferencia que produce estar ao alcance, porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, descensadas, máis e máis a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversible destes nosos corpos, o único que somos. Gracias. Pois xa sigo con Xela Arias, do libro Intemperiome. Escollín este. Non me conteño e abato os cormoráns contra das rochas. Non me conteño e abato rochas e cormoráns, e abatibles e contidos. E asombraste, logo observando se os farrapos che corresponden. Pois se non me conteño
era sobredose de inferno de contidos, e abatibles, e rochas, e cormoráns inmensos.